os alumnos de terceiro que escolleron o bando. Prohíbese por orde da alcaldía que medren porque sí, arroxos do xardín municipal. Dende agora, as pambas teñen que pedir licencia para voar. Prohíbese de a lúa andar freiva de noite polo ceo. A lúa é unha tola que anda espida dando mal exemplo a nenas castas e aos fillos de familia. Agarán trabucos os poetas. Prohíbese soñar de 10 a 11. Prohíbese tamén derramar bagos. Podese chorar tan só cando hai sequía para que non fiquen valeiros os pantanos. Un sol se pode emocionar os xoves e domingos cando toque a banda do concello no quiosco. Están fora de lei as estrelas, a primavera, as flores e os paxaros. Dance!